bos días e gracias pola vosa asistencia. Un ano máis, e xa son 22, atopámonos nesta adega histórica para presentar unha nova edición da Festa do Viño Novo de Cabanelas, que se vai celebrar o próximo domingo, día 24. Quero agradecer, como non pode ser de outro xeito, o traballo da Asociación de Veciños de Cabanelas que, en colaboración co Concello, organiza este evento. E, sobre todo, o traballo de Delfín e a familia Borrajo e a de todos os veciños de Cabanelas que contribuyen a que esta festa vaya collendo cada vez máis esplendor e xa se leven celebrado 22 anos consecutivos. É unha festa entrañable, unha festa de encontro dos veciños de Cabanelas que están fora, que asisten ese domingo, fundamentalmente da zona das Rías Baixas, e tamén para disfrutar dunha paisaxe excepcional e dun patrimonio como que ten Cabanelas. Quero animar a xente a que o próximo domingo, 24, veñan a Cabanelas, disfruten cos veciños de Cabanelas, da boa compañía destes veciños e dos produtos que ofrece esta terra. Moitas gracias. Deixo vos xa con a concelleira de Medio Rural, Rosa, e despois del fin xa para pechar o acto. Hola, bons días. Como acaba de dicir o alcalde, quero animar a xente do Carballiño e a comarca a chegarse o domingo 24 ata aquí para vivir unha xornada festiva xunto coa veciñanza daqui de Cabanelas. Esta festa é un xeito de dinamizar a vida no rural, que precisa do noso apoio para que non desaparezca. O facemos con políticas de melloras de servicios e tamén con promoción de eventos culturais e festivos como este. Desde o Concello, seguiremos apoiando este tipo de iniciativas, porque contribuyen a animar a vida das parroquias e porque neste caso é un homenaxe á longa tradición de zona vinícola de Cabanelas e as súas xentes. O programa desta festa pois é que, como anos anteriores, haberá un xantar no campo da festa a partir das 14 horas, con menú a base de pulpo, carne ao caldeiro, sería chourizos novos, con patacas cocidas, castañas, café e licor café. O programa previsto é o seguinte: ás 11 da mañá é a misa na iglesia parroquial, ás 12:30 pasarúas coa charanga Castrovelo, ás 12 degustación do viño novo e castañas asadas, e ás 14 xantar no campo da festa a precios populares. O menú, que sería pulpo, carne ao caldeiro, chourizos novos con cachelos, viño novo de Cabanelas, castañas asadas, café de pota e licor café, o que dixemos antes. E a merenda no campo da festa a precios populares. O que si dicirvos é que hai un microbús que saldrá de diante do Concello, non sei ben os horarios, ás 14. Debe ser as 11. Sí, entre as 11 e as 14 horas, pola mañá, e as 16 e 19 de regreso. Hola, por días. Pois eu, desde aquí, desde o pobo de Cabanelas, quero lle agradecer a colaboración do Concello do Carballiño, porque se non fora a colaboración deles, isto xa non se podía celebrar, non poderíamos celebrar a festa do viño como levamos celebrando. E, desde aquí, pois, animar a xente a que veña a probar o viño, un viño que este ano ten boa pinta, parece que vai ser un ano bo de viño, a colleita xa foi bastante boa, e, esperemos que veña bo día, e, se non, pois, teremos unha carpa para nos poder meter ali. Non sei se tenes alguna cuestión. Se prevé servirnos? Pois, máis ou menos, sobre 300 litros de viño é o que vimos un ano con outro, pois é o que se ven. Tens a confirmación de que ven a xente fora, como veñen? Temos confirmación de que van a vir a xente esta que ven todos os anos de Bueu, pero non sabemos efectivamente cantos van a ser ainda. Virán tamén os portugueses, os de Cabanelas? Pois non sei ainda,
si van a vir. Cantos produtores hai agora aquí? Produtores a cada ano menos. Cada ano vamos a menos, non sei agora exactamente cantos seremos 14 ou por aí.